Atopaste inmerso no proceso de sacar adiante un novo EP, pero fai un ano, 8 de maio de 2025, publicabas o teu primeiro álbum, O Vento da Ría. Como percibes este ano? Como envelleceu o álbum? Como ves o recorrido que fixo? Penso que moi ben, incluso temas como o propio tema que dá nome ao álbum O Vento da Ría, ao principio penso que tuvo menos acollida que ten agora, ou e viceversa, en plan, houve temas que se mantuveron constantes a nivel de recibimento e de visitas da xente, e outros que incluso aumentaron, entonces iso quere dicir que a xente chegoulle e identificouse que non é música rápida de usar e tirar, basicamente. De feito, vimos imaxes moi bonitas en concertos recentemente cando fas o coro cantando os coros do Vento da Ría, non? Estos concertos así últimamente están máis ateigados con máis xente, pero para ti cal é o máis especial, o que recordas así con máis bo recordo? Pois penso que un que fixen aí no Ancoradoiro, que é ali nun camping ao lado da playa de Área Maior en Louro, que foi para unha asociación de Papaloa, que xusto son uns amigos, e foi como dos meus primeiros concertos, e estábamos todos os amigos ali, todos sabían as cancións, e foi como un momento moi íntimo e moi especial. Pero bueno, tamén che podería dicir o do outro día de Carnota, en Semana Santa, que foi bastante espectacular, estuvo guai. Que cousas te axudan a superar cando estás nun bache ou nun momento de dificultade? Que é o que te fai sair adiante? Pois, basicamente, estar ca familia e cos amigos. Penso que cando tes un bache, como foi o caso Vento da Ría, que tuvo unha pérdida familiar e surxiu dai o disco, pois vivir neste caso con Martín e facer música con el sí que me axudou bastante, ou nos fines de semana estar cos amigos. Por eso escollín esas colaboracións nese álbum, porque ademais de ser artistas aos que admiro, eran amigos aos que lle teño moito aprecio, e penso que se podían sentir máis identificados con esa movida. Que percepción tes ti deste movimento? Como valoras? De onde crees que sae? Como surxe? O movimento forte, o punto de inflexión, empeza para min Martín Nove Louro. Penso que foi a partir de xuntarnos nós e facer un movimento con todo o que dixemos, con Kidmon, con Willow, con Maseda, con Fabio, con todos eles, pero sí que o que empezou a calar na xente foi o disco de Nove Noves, de Martín, e a partir dai foi un boom que se consolidou agora co de Amorrera, co da Capitol, e o que todos sabemos. Entón, pero bueno, sí que moitas veces falámoslo, que é de valorar sobre todo Willow, Kidmon e Maseda, que xa levan moitos anos nesto, e que foron poñendo as pedras no camiño, e que fomos escoitando nós a eles antes de nós facer música. Tamén eu quería resaltar, dentro deste mosaico que compoñen estes artistas, que hai unha peza clave que moitas veces da que non se fala ou que non teñe tanto protagonista porque non está nos micros. Está detrás dos micros, está na producción. Juli, porque hoxe tú ves a discografía e o teu álbum, O Vento da Ría, producido por Juli, o novo EP penso que tamén verán da súa man, sí. Pero a morrer, hits como o último de Esta vida pide outra, de Kid Moon, este xeito de cancións están producidas por el. Como é traballar con el? Porque realmente ven acumulando moitos éxitos e moitos bons álbums e bons traballos. Juli é Dios, en plan, é unha persona increíble, é como produtor igual, é espectacular traballar con el, é capaz de adaptarse a calquera xénero, porque non é o mismo producir unha canción a min que a Kid Mount ou etcétera. E dentro do amplio que é o xénero urbano, incluso fora do urbano, é capaz de facer un instrumental de calquera cousa, e ademais incorpórase a todo, a produción, a mezcla e o máster das cancións. Entonces fai un traballo que é o triple, ao mellor que farían 3 ou 4 persoas diferentes, fai no el solo. E como distes con el? Como coñecedes? Pois creo que o conoceu Martín primeiro a raíz de Caprichos, que é un chaval de Esteiro. Creo que falaba con el, non sei moi ben, empezaron a facer música por Discord,
moito antes dos primeiros álbums, e a raíz de aí pois conocino eu, e pouco a pouco pois foron conocendo todos. Tamén é certo que estáis a facer un traballo maiúsculo de normalización que creo que tamén se reflexado en frases como a que di no Velouro de os nenos aprenden galego para cantarme os temas nos bolos. Vos ao principio ás veces cantabades en casteláns, os rapans ao principio cantaban en castelán. Os teus primeiros temas, polo menos o primeiro, sí, creo que están en castelán. Por que distedes o paso de cambiar o galego? Pois as primeiras influencias cando empezamos a improvisar e a rapear, pois normalmente nós escoitábamos o 100% de música era en castelán, e ao mellor a música rap que había en galego non nos identificábamos tanto con ela ou non a consumíamos tanto. Entonces, cando empezas unha cousa e as túas únicas influencias eran así, pois sí que empezamos en castelán, e a raíz, pois eso, de escoitar algún tema de Will ou algún tema de Maseda, dixemos, cando os Rapans estaban a tope aí cos álbumes en galego, pois decidimos probar, empezar a rapear, a improvisar en galego, e nese momento dixemos, pois hasta sale máis natural, como é a nosa lingua, pois transmitir as cousas nela. É que chama moito a atención isto de que dis que no Velouro é a punta de lanza deste novo movimento que deu o golpe na mesa, pero que tamén os rapantes son de Muros tamén, non? Como vos, sodes vos tres, entendendo no Velouro, Xampais e os rapantes de Muros. Por que crees que xorde nun sitio tan concreto que non é moi grande, non é tanta poboación, así un pouco máis a marxe, non? No mapa. Sí. Bueno, pois para empezar, Xanma é irmán de Novelouro e eu son primo dos dous, entón xa somos familia en sí. Non o sei, é unha pregunta moi habitual de por que hai tantos grupos en Muros tan diferentes e de tantos contextos, pero non o sei. Empezamos a facer rap pois xuntos o noso grupo de amigos, e daquela en Muros había moitos grupos de rock, de indie, de todo o que te queiras, pero raperos como tal, entre comillas, non había, entonces influenciámonos de outras cousas. Entón, é unha casualidade que ven por parte de familia, pero tamén é curioso, non? Que isto sucede así, que sexades os representantes, non? É un punto que é interesante. Ademais, tamén quería preguntarche, porque como sodes familias, sodes da mesma idade, pode ser, máis ou menos? Non, eu teño 25, Martín ten 21, e Xanma ten 28, creo. Pero fostedes ao mesmo colexio, ao mesmo instituto, todos, coñeceste toda a vida, os grupos en común. Teño entendido, ademais, que despois do instituto, cando tocou pasar a etapa universitaria, fuches a Coruña a estudiar INEF, non? Cafid. E ademais tamén creo que psicología, pode ser, estudando. Sí, estou aínda estudiando psicología pola UNED, pero bueno, con calma. Con calma, non? Como vai iso? Levas canto tempo estudando psicología? Pois empecé un pouco por interés, porque me creaba interés cando iba en segundo de INEF, e nada, sempre fun como tomándomo con calma, collendo 2 ou 3 asignaturas, porque a día de hoxe estou opositando, estou facendo música como que non dou abasto, e nada, a día de hoxe levo casi 8 anos e eso estou acabando. Estás opositando para ser profesor, non? E iso ten algo que ver coa tua nai, pode ser? Miña nai é profe de galego, non ten, o sea, eu non o considero vocacional porque sí que me gusta, pero de miña nai sí que foi unha fijación desde o principio, e é moi boa no seu. Eu espero tamén selo tamén, pero foi un pouco pola salida máis habitual dentro da miña carreira. De feito, tamén tes unha canción que Quedamos para chorar, que adicas a ela. Que relación tes con ela? Que é a tua nai para ti? A miña nai para min é todo. Eu veño dunha familia monoparental, e cando eu era pequeno, pois ela traballaba, iba de sustituta por aí, ainda non tiña plaza, estudiaba e cuidábame a min ao mesmo tempo, e sempre nunca me faltou de nada, e non era unha situación económica moi fácil,
e criei-me con ela, con meus avós, axudoume a ser a persoa que son hoxe en día, apóiame en todo o que fago, na música desde o principio, e por eso fixen esa canción, porque debía algo. E se na vida a tua nai e a tua influencia, eu creo que no rap temos que falar de Helio, e non do Globo precisamente, pero tamén temos que falar de Il Pequeño e Ergo Pro, porque o que lle toca a Madrid, e se falamos de Valencia temos que mencionar a Joque tamén. Que os escoitas moito todavía, son os teus referentes, que relación mantés con eles? Sí, para min, a día doxe, sí que os estou escoitando menos porque xa era demasiado, pero sí que cando empecéi a rapear foi basicamente por eles, porque enamoreime dese sonido e ao mesmo tempo do que dicían nas cancións. Por exemplo, o álbum de Espíritu de Nuestro Tiempo de Helio Tofana para min foi espectacular e dicía cousas que non se ven a día doxe nas cancións, en plan como de darlle unha volta de tuerca ás cousas, non reflexións moi cheas con dobles sentidos e noutro plano, e Joque para min é o mellor rapero de España, é increíble como fai, a verdad. Entre Tres Creus e Viviou, quedaste con Viviou, entendo, non? Puf, eu son de Tres Creus, tío. Sí? Sí. Igual son o único, pero... Logo tamén quería comentarche que hai unha frase que empregas ti, creo que tamén en Maseda, que é a de fachas rapeando, primo, isto non é serio, que eu creo que é unha referencia directamente de Il Pequeño, non? É unha frase súa. Quería preguntarche por que crees que hai xente que di que pode rapear cando promove discursos de odio, xenófobos ou racistas deste estilo. Pois é un claro exemplo do momento no que vivimos actualmente, da crisis de valores que hai, sobre todo promovida nas redes sociales, e penso que é un discurso erróneo, é fácil, que cala na xente, normalmente nos máis novos. Pareceme unha animalada, o sea, faltarlle ao respeto a un movimento que naceu dos inmigrantes, e cantar en contra dos propios inmigrantes que crearon esa música. É unha pregunta un pouco máis personal, quería preguntarche sobre como manexas as expectativas. Entendendo as expectativas, non só por un adianto dun tema ou un novo álbum, senón en xeral na vida tamén. Como manexas a espera hasta que suceden as cousas, sobre todo cando suceden e pasan, como valoras cando se cumplen, cando non se cumplen, cando se superan por moito ou cando non? Eu creo que as manexo peor antes que despois. Como que antes creamos, xa non tanto na música, en todo, creamos unha ansiedade importante, rollo, a primeira vez que fun ás oposicións pensei que iba a probar, suspendín, o primeiro día estuve fatal, pero despois tuve que aprender a manexar de que igual a forma era intentar leválo de outra maneira, ser máis cauto, etc. Así con todo. Na música, pois, eu fago unha música que non é tan comercial, que dentro do momento no que vivimos en global resultame positivo estar dentro dese movimento, pero que podería adaptala a outras cousas, como que para sonar un pouco máis. E sí que antes espero que teña moitísima repercusión, pero despois valoro como son as cousas, e sí que teño as ferramentas como para pensar que ao mellor teño outros puntos fortes que non son o nivel de visitas ou do que sea. Estudar psicoloxía entendo que axudoute moito a iso, non? A manexar mellor estas situacións de ansiedade, de estrés, de levar as cousas o mellor posible. Sí, bueno, non o marexo moi ben, a verdad. Teñome que repasar os apuntes un pouco. Unha pregunta xa un pouco máis difícil, que non sei se terás resposta, pero quero saber a túa. Se tiveras que ponerlle un nome ao movimento ou a xeración do 27, do 98 e tal, estas cousas, que lle ponerías a día de hoxe, 22 de abril? A día de hoxe, pois... A New Wave, tío, non sei, non teño ni idea. A nova ola, non sei, ni idea. A nove ola. A nove ola, tal cual, sí. A nove ola. Por facerlle honra.
Vale, xa para rematar, vouche dicir nomes de artistas e persoeiros así deste tipo e di o que pensas, unha palabra, dous, unha frase ou algo que recordas que te deu un bizum ou que te apetezca, Sí, vale? sí. Xema Seda, Un gran amigo que fixe na música. Willow, Unha gran influencia a nivel rap para min. Yuli, A Cabra. Sile, Non controlo moito. Xamma, Referente. Elegido, Moi bueno. os do Mercho, Os do Mercho son moi simpáticos. Dirty Sack, Dirty Sack, un grande. Samuel Rapante Un gran amigo na música e na vida. e Novelouro. Igual, pero para min con quen empecéi isto. Pois iso é todo. Moitas grazas. Moitas gracias.